Hoxe tiven o placer de presentar o libro do meu compañero, Fonso Láuzara. Este día, o libro que recomendo, de poesía erótica, no que Fonso pues, deixa pues, toda a esencia da súa poesía. A trayectoria de Alfonso Láuzara, na Porta Verde, por todos conhecida, unha trayectoria pues, dunha forte componente colectiva que, moita medida, pues, foi desplazando o seu... a súa producción particular, ¿no? Entonces, para mí foi moi especial o feito de poder compartir con él este intre, compartir con él esta noite día que, bueno, xa forma parte das nosas vidas. Pues, sí. O meu noite día de poesía erótica podedes atopalo en Vigo, na librería Andel, aí en Camellas 102, ou ben en Cartabón, por Zaiz, zona do Calvario. Podes atopalo na librería Pontillón en Moaña, na librería Miranda de Bueu, en Couceiro, en Compostela, Trama en Lugo, Torga en Ourense, e algunhas máis, bueno, por suposto aquí na Cova dos Ratos, e algún sitio máis que se irá sumando. Hoxe presentamos aquí Noite e Día. Bueno, presentei tamén a ilustradora Elizabeth Pires Monteiro, que me fixo as ilustracións interiores do libro e tamén a portada, pois é un cadro dela. Trouxemos tamén estes cadros dun pintor amigo de Bueu, Manuel Cerviño. Este é un cadro que recibiu xa un premio. E algún, pois aqueles tres pequeniños, con eles quixemos pois, enriquecer un pouco o decorado, o ambiente desta entrañável Cova dos Ratos, onde hoxe tiven o placer de presentar Noite Día para todos e todas vós. Foi un placer inmenso. Aquí seguimos. Grazas, obrigado. Retomada danza coa media lúa na senda escura, vai a cuncha da man chea de túrxida cube, bate na polpa coa deda rolar na perla, e outra man apaxa a redondez do peito nun tempo de escrutar a febril anatomía. Por camiños de ferro cara norte, máquina que marca o ritmo das cadeiras, cabalga besta en frenesí como levada do demo na procura dun soño frenético. Foxe da miña cabeza, descarrila, boa! E vai o sol derretendo os poros as pobres. Vai liberando limo na tona da pel, ábreste toda esteiro de prazer caro horizonte, aquece o sol dourando flavio sin chume, dilata vulva de vagar no curuto da grila. E vai o sol derretendo os poros as pobres. Saen do corpiño, brincan como dous queixos brancos servidos nun pano, e no bico a cereixa carnosa que enche a boca. Bebo tinto nos teus peitos doído de instinto, ergo só un intre coas mans xeas para coller aire, e axiña volvo sobre o teu embriagado corpo. Clamo, imploro que pares, que non aguanto, sí, pero non, segue, que sí, que non pares. Ti segues e non paras e non me deixas ir. Voume e aínda non. Voume e fico na entrega. Lambe lingua viva, a lume de vagares vara, limo limiar de lume de lirio na media lúa. Deixasme aí no limbo do prazer en feixe. Collada máis turbada dunha órbita sen volta, tomo das asas a musa da ollada perversa, lamia que pousa en vieiros de cera líquida. Corre faísca pelusúrica na terra que treme con pegadas de lume en cada enfornada de serpe, ata que o dragón da caldeira fica sen alento. Abraiados baixo unha lúa crecente, a cidade tranquila nun derrame de luces,
Aboia nas augas a tenue luz do faro, e o escintileo penetra de vez nas ondas. Beleza que desata un arrebato nos beizos, como laio pulsión de ritmo que percorre pleno e sube, desatado de vigor na entraña do instrumento, ata sentir ese latexar da música que vai no teu alento. Salouqueo desexo pleno en mollos dedos, mergullo, remexo, sacudo deles o mar de Baco. Chove, cae fresco o viño como chuvisca picada, e bebisco alambetadas as pingas e tinto que brilla como orballo na brancura das túas nádegas. Afundo o dedo mollado na carne encarnada da grana, e vou ficar en ti como océano que persiste, como a última pinga na punta salgada. Pois o Escudo Vián é unha iniciativa da Porta Verde que naceu no ano 2011, que, bueno, unha iniciativa non pretende ser unha editorial, non? Unha iniciativa de audición, a través da cal intentamos dar voz, non? Dar saída a esa producción artística galega que por circunstancias que a veces, non, moitas veces, non teñen que ver coa calidade, non, propia da obra, pois non atopan acomodo no sistema, digamos, tradicional, non, das editoriais. Agora mesmo, pois, xa temos 16 números con este Noite Día, non, presentamos hoxe de Alfonso Lautra, e o 17 e o 18, pois, podemos dicir que xa está no prelo, non está no forno. Pois, esa iniciativa que, non, a comezou medios moi modestos, non? E non só o único que facemos é dar, pois, a cubillo a cada un dos autores, non? Permitirlle, bueno, darlle o apoio da nosa estrutura, o tema de distribución, o tema de dar coñecemento, e lograr deste xeito, pois, bueno, que moita xente, dos colectivos como pode ser Pegadas ou Sete, pois, saquen, pois, o mellor, bueno, esa pulsión poética que teñen, e que inicie un camiño que, bueno, pode leválos a quedar simplemente aí, a seguir traballando connosco, bueno, a topar novas sendas. E nos pretendemos que, bueno, que sexa unha iniciativa que, bueno, xa con estos 16 números que están aquí xa na rúa, dous en camiño, pois, bueno, que se consolide dentro do que da de Galicia.